Respecto a emenda López Redegán, a mesma tamén que se presentou na comisión, que foi aceptada polo noso grupo, polo tanto, congruentemente, aceptamos outra vez esta emenda, entendendo que vai na liña de solicitar que a publicación das listas de espera non estruturais que nos pedimos na proposición non de lei se faga anualmente ou trimestralmente como as outras listas de espera, as estruturais, e non simplemente de maneira puntual. Respecto á emenda do Partido Popular, eu coido que xa lle deixei claro na miña primeira intervención, que tamén é a mesma emenda que na da comisión pasada, é o que pensábamos ao respecto. Primeiro, non ten que ver co que nos solicitamos na proposición non de lei, e segundo, xa lle expliquei polo que nos opomos á lei de garantías sanitarias. Xa lle dixen, a pesar de que volveu a empregar, que non é por un criterio médico, coido que creou clariño, nos opomos a este proxecto de lei por temas políticos, porque consideramos que este anteproxecto significa o inicio do fin da nosa sanidade pública, a privatización da nosa sanidade pública. Nos non queremos que sustituíquen coas listas de espera entregarle a sanidade ás empresas privadas como vai acontecer para poder cumplir con estes 60 días que vostedes moi hábilmente se fixan neste anteproxecto. A libre elección, ademais, como usted comentaba, señor Santarices, de hospital, supón que os privados con concerto poidan competir con nosa sanidade pública. Introducen, polo tanto, o mercado, introducen a competición económica, termos económicos que nada teñen que ver coa nosa sanidade pública. Nos, dende logo, non imos tolerar esta privatización encuberta que fan aproveitando a publicidade que lles dá esta lei e baseándose nun suposto aspecto positivo. Pero, señor Santarices, isto, desde logo, podemos discutir no todo momento, pero non é, desde logo, o que nos solicitamos na nosa proposición non de lei. Nin o que pediu eu tampouco na petición de información que fixen o arreglo do artigo 9 a esta Cámara. Ocultación de datos, polo tanto, pura e dura, que non se facilite o que non solicitamos, o que eu facilito, e ocultación de datos que non se me fai a mí ni o meu grupo, ocultación de datos que se lle fan a todas as galegas e galegos, cando se lles impide coñecer as listas de espera reais, que son tamén a suma coas listas de espera non estruturais. Cúmprese, polo tanto, o que eu adiantei a mi intervención, incongruencia de discurso, cambio de discurso, cando son oposición e cando goberno. Nos, polo tanto, seguiremos a defender a sanidade pública, seguiremos a pedir a publicación destas listas de espera non estruturais e continuar presentando iniciativas que sí, de verdade, pretendan reducir as listas de espera e non mediante a privatización da nosa sanidade pública. Moitas gracias.